pequena paréntesis nas actuacións e aproveitamos este acto para facer entrega dos premios do concurso de tarxetas navideñas. Do noso colexo convocou entre todos os alumnos e alumnas neste festival de Nadal. Pedimos no escenario a presencia da nosa directora para que faga entrega do mesmo. Ao mesmo tempo, a dificultade que hai ano tras ano para elixir as tarxetas ganadoras que están postas no taboeiro que hai no pasillo do colexo. Rematada a entrega de premios e felicitados os compañeiros premiados, continuamos coas actuacións. Toca, por tanto, de novo a traballar o esqueleto e as nosas cordas vocais. Entre panxoliña e panxoliña, as rapazas e rapazas de quinto e sexto fixamos unha pequena obra de teatro, dirigido polo noso profe de música José Manuel Ponte, arredor dun conto moi tradicional, que non por ser bello perde interés. Xeira, esperamos xa os nosos compañeiros para interpretar esta peza de teatro por todos coñecida como Carapuchiña Vermella. Bós días, querido público. Hoxe estamos aquí para contarvos o conto de Carapuchiña Vermella, un precioso conto do que todos seguramente oídos falar. Perdonade, pero o protagonista... Gracias.